Aquí en Boaña, que cerraron tres sucursales, pienso que todo está desenterado. Nisto pensamos los que estamos más nisto, que es para liar o pueblo con nos. Pagan o que pagan, no van a conseguir nada. Incluso que decimos que si quieren, si se marchitan o se tienen miedo, que no vamos a entrar adentro, pero aunque sea fuera, vamos a estar a manifestarnos. Que nos puede sacar en este momento de este conflicto es el Partido Popular. Porque estamos ante la estafa más grande hacia los trabajadores de este país, jamás en la historia. Así que tienen que soltarse y tienen que ir a Madrid, al Banco de España. E o señor Rajoy, que lle toca mandar ahora, ten que aguantar con isto. Estamos aquí hoxe, todas as plataformas, para manifestarnos porque non nos vamos a calar. O sea, queremos os nosos cartos. Foron vendidos, a maior parte dos casos, como plazos fixos. Xente que tiña bonos do tesouro, pasaronllos tamén a participacións preferentes e obligacións subordinadas. Non se nos explicou como se denominaba ese producto, non se nos explicou en que, que tiña un risco, que entraba nun mercado secundario, e tampouco que tiña, no caso das subordinadas, unha permanencia hasta 2018-2019, en el caso de las preferentes, que eran perpetuas. Por favor, señor Feijóo, no nos tome más o pelo con arbitraje. Nós non queremos arbitrase. Vamos a cortar eu un poquinho que é un árbitro. Un árbitro utilízase para interpretar as diferencias de criterio sobre unha lei. E este non é o caso, señores. Aquí, o que houve foi unha estafa. Que garantía temos de recuperar o 100% dos nosos aforros con unha arbitrase? Ninguna, señores. Ninguna garantía de recuperar o 100%. Entonces, aparte de que é unha solución individual e non colectiva, é unha das cousas máis importantes por a que loita a plataforma é por buscar unha solución colectiva para todos nós. E se Nova Galicia Banco se chama Nova Galicia Banco, que lle quito de Galicia, porque os gallegos nos manda a ruína. E Banco de España, que os solucione, que lle quito nombre, que lle poña Nova Galicia, Nova Galicia, Novo Banco, simplemente, non Nova Galicia Banco. Que estamos os gallegos na ruína, na ruína. Eu teño unha nai enferma, con Alzheimer, e con 59 anos estarei aquí, codo, día tras día, mentre a meus pais non se lle devolvan os seus aforros. E toda esta xente que estuvo traballando, pueblos mariñeiros, xente que todavía está no Gran Sol, xente que está traballando fora, que manda os seus aforros para a súa familia, para poderla sacar o día, e agora teñen todo hipotecado. Queremos unha solución, e que o goberno se poña a traballar. O excelentísimo señor Feijóo, que se poña a traballar, e que chegue as competencias onde teñan que chegar.
e mentras non haia unha solución e non nos planten diante dunha mesa esa solución, vamos a seguir loitando día tras día hasta que as nosas forzas se agoten. Entón, afectados que todavía vos estades enterando agora, unirse a nós, ás plataformas, porque queremos que se nos devolvan todos os nosos cartos que están aí e que foron aforrados con todo sudor e con todo traballo.